Coincidindo co debate dos orzamentos, pensamos levar a cabo estes peches porque estamos con medidas sin precedentes. Recortas o noso salario un 5%, sumado ao 2,1% do IPC interanual, vai a supor unha reducción, unha merma dos nosos salarios máis do 7%, e así mesmo as pagas extras van a supor unha reducción máis do 30%. Pero non só iso, senón estamos ante unha política tan privatizadora que mesmamente impide que haxa ofertas de emprego públicos para crear emprego e para facer, dos servicios públicos realmente uns servicios de calidade. De aí que restringe a oferta de emprego ao 10% só das vacantes existentes e que pretenden leválo tamén ao ámbito do ensino, ao ámbito da sanidade, que é a primeira vez na historia que ocorre isto. Ao mesmo tempo, temos que dicir que estamos asistindo a unha serie de medidas e de propostas que van no camiño de homologar o que é a administración pública ou a empresa privada, de mermar eso, de reducir os nosos dereitos, os nosos salarios, e mesmamente tamén se pretende levar a cabo, pois, como se sabe, medidas nas pensións que son totalmente regresivas, que pretenden ampliar a nosa edade de activos e ao mesmo tempo pois ampliar tamén os anos de cotización e tamén mesmamente mermar e reducir estas pensións. Son, por tanto, un paquete de medidas que única e exclusivamente pretenden facer con eles reducir o déficit público nunhas cantidades mínimas, pero non están dispostos a atacar realmente os causantes desta crise, que son, sin lugar a dúbidas, fundamentalmente o capital financiero, e que está facendo o que lle ven en gana. Son medidas totales as que están levando tanto a Consellería de Educación, a Xunta de Galiza, na medida en que pretende quedar á marxe, pero non só está sendo corresponsable das medidas que está levando o Goberno Central, senón que mesmamente hai noutras que vai máis alá, no que ten que ver coa privatización, e todo pode ocurrir a respecto de introducir as empresas temporais no propio ámbito da administración, mesmamente levar a cabo ERES, é o que é máis amolado, é dicir, que os servicios públicos van a perder de calidade na medida que se pretende, unha privatización, reducir a súa extensión e non ser o conxunto da sociedade realmente que non sofrer estas consecuencias, e que, sin embargo, non aparece ningún tipo de medida para, supostamente, atacar as causas desta crise económica, que somos os sofridores, somos realmente os que sofrimos, mas nunca os causantes. Medidas que na administración pública normalmente se poden levar a cabo. Aí están, sin lugar a dúbidas, todo o gasto militar, que non hai merma nele. Aí está, por outro lado, continúa o plus de altos cargos e outra serie de cuestións que mesmamente pretenden tamén aprobar nos orzamentos na lei de acompañamento, como é a mobilidade dos funcionarios e a elección a dedo dos xefes de servicios e de outros cargos. Estas medidas todas para nós son totalmente inaceptables, non estamos dispostos, por tanto, a quedar con brazos cruzados e continuaremos na movilización, xa que é a única maneira que pensamos que, polo menos, temos que facer frente a esta política totalmente antisocial, esta política totalmente que vai, unha vez máis, contra os máis débiles, neste caso os empregados e empregadas públicas, que moitos deles evidentemente non chegan ni sequera aos 1.000 euros e van ver as súas retribucións recortadas.